A Avenida Duquesa de Lugo é unha das arterias principais da cidade e obxectivo de mellora por parte do Concello desde hai tempo. Grazas a un convenio de colaboración, a Deputación Provincial asumirá a totalidade do importe das obras de desdoblamento para humanizar máis esta entrada a Lugo, 1 millón de euros. Nos parecía que era unha obra importante para a cidade de Lugo, e non só para a cidade, eu creo que para a provincia de Lugo, porque, como digo, comunica o centro con dous polígonos importantes que hai en Lugo, que son o de Ceao e o das Gándaras. Eu creo que destacar a colaboración que hai entre a Diputación, neste caso, e o Concello de Lugo, como o resto de concellos da provincia, pero que Lugo, pois, tamén hai que axudarlle, porque vive en un tercio da poboación da provincia de Lugo, está aquí no Concello de Lugo. O Concello xa encargou o estudo topográfico da zona e a asistencia técnica para elaborar o proxecto, que, se todo vai ben, podería dar comezo a finais de ano. Creemos que é unha actuación importantísima para a cidade de Lugo. Levamos uns días falando de mobilidade, de distintas actuacións que queremos para gañar en mobilidade, para facer unha cidade máis amable, máis humanizada, máis cómoda. Evidentemente, pois isto pasa por humanizar unha arteria fundamental para a cidade de Lugo, unha arteria de entrada que ademais comunica con dous polígonos industriales, e o que queremos é buscar ese desdoblamento para despois tamén complementalo con esa humanización, con aceras, iluminación, carril bici. A Deputación xa ten colaborado co Concello na realización das obras de mellora do Paseo do Río Rato e tamén no Plan Urban na Rúa San Marcos.